Xosé Manuel Budiño. Pero qué guapo, cómo me mola. Cómo me mola a movida esa, Elena Ferro. Tú sempre tuveche, bueno, non sei se sempre, pero últimamente un rollo medio japonés, Sí. A mí pareceu na túa maneira de tradicional, ao mesmo tempo, pero sempre che vin na maneira de vestir así certo toque asiático. A mí A mellor é cousa miña, Está che gustando moito Japón. O bicho outro día Sei. a Aruna que estuvo tocando a pandereta aquí. Sei, non há Unha barbaridade. japonesa. Pois a raíz dese programa entrounos unha gana de vir e estar contigo, Guai, estar que con nos, todos vos. Moi, moi. Nos gusta tanto que pasen cousas como as que pasaron outro día con Aruna, que a rapaza xaponesa, por certo, que estará, cando está? O xoves, non? O xoves ven Aruna, o xoves, creo que ven o xoves ven por aquí. E aparte, sirveunos naquele momento para promocionar un magnífico concerto de Xavier Díaz, que é o Día da Letra Galega domingo, pero antes, a xente de Vigo, arredores, e que non enseña de Vigo, vai poder ver en directo a este maestro o día 15, este venres 15 de maio, no Auditorio Fundación de Vigo. Aí estaremos. Con que formación? Con que levas? Pois mira, ti ben sabes que ter un equipo detrás... Bueno, tú nunca fas as cousas pequenas. No, eu creo que ti tamén faz isto. No, pero a ti gustache unha puesta en escena... Posta en escena bonita, con xente de Camariñas, con xente de Xada, xente moi bonita que está comigo neste proxecto, nesta banda que estamos arrancando. Arrancamos este venres en Vigo, e vai ser un concerto especial, un concerto dedicado tamén ás letras galegas, musicaremos a Rosalía, a Celso Emilio Ferreiro, tenemos unha grabación de Castelao dos anos... bueno, unha grabación sonora, a única que se conserva de Castelao e aparecerá tamén na videocreación e vai ser... Gustaba moito cando os músicos vades a teatros, bueno, teatros tan bonitos como este da Fundación de Vigo, que é un dos teatros máis bonitos que hai no mundo. Porque últimamente os teatros como que os roubamos un pouco os cómicos, no? Por stand-up, monólogos e tal. Pero está ben tamén. E a mí me gusta moito ver aos músicos nos festivais, está moi ben tamén, pero no teatro, en música en directo, é algo moi especial. Sí, ademais ese teatro ten pois teatro. moi O que non foi ao Teatro Fundación de Vigo, da igual que vai a Budiño que vai a Cañita Brava. Ten que ir, porque ten que ir a ver que é unha obra de arte increíble. É increíble. Para mí é o máis, quizá o máis bonito de Galicia. Eu recordo, eu cando tiña 16 anos, unha das miñas primeiras actuacións foi nese teatro, tocando para grupos para baile, e repetín cada disco que fun sacando. Sempre tuve unha oportunidade e o placer de visitar ese teatro porque... E dicía porque no teatro se aprecia moi ben a calidade non só vocal, sino humana do artista. E hoxe tivemos a oportunidade de escoitar no ensaio a Budiño ensaiar e a verdade que tes unha voz ben personal, ben bonita. Van a facer un temiña, non? Vamos a facer, sí, Brancabela, que é o título, ou a canción que dá título ao último disco. Tiñamos moita gana de presentala aquí. O van a facer aquí en directo este Brancabela. Creo que vamos ver tamén ao mesmo tempo o videoclip. Sí. É espectacular. Sí. Está grabado como nunha capilla, nunha igrexa. Está grabado aquí en Compostela e ademais coas nosas amigas de Leilía. É moi bonito o videoclip. O sea, disfruten do tema, pero eu teño unha idea tamén ao videoclip que está espectacular. Bueno, vamos en directo para lá, vamos por aquí. Que tal, rapaces? Como estades? Presento-che a Marina. Marina, que tal, Marina? Fran, de Camariñas. De Camariñas. Saluda a Aruna, se ves por ali por Camariña. E ele? E ele Isma de Sada. Benvidos. Preparadevos ben, probade todo, porque... A veces na televisión sempre hai moita presa e tal, pero esta xente vai facer agora música en directo, música espectacular, en directo, sin trampa nin cartón. E agradecemos vos moito de que pagades música en directo na TVG e estamos encantados de poder... Nos gracias aos músicos. Que bonita pandereta. Mira, levo o nome do tema do disco, Brancabela. Aí está, que bonita, Que bonita. Disfruten, de Xosé María Budiño e este Brancabela. Graciña.
Dime que dubide do invisible, dime que dubide do que podo ver. Dime canto mide o imposible, dime canto mide, dime canto ela. Eludirei ver tanta luz, engadirei claridade, emendarei a miña cruz, desvaguarei felicidade. Como chove miudiño, chove, como anda no camiño, como anda e non se move, como vai a branca vela, como vai a vela branca, toda cheiña vai ela, chea do vento da barca. Chove miudiño,